boa tarde. Eu quero comezar agradecéndovos a vosa presenza aquí hoxe para presentar este último libro de Costumes e Agollos de Mar do Norte de Xosé Daniel Costas. Eu sempre digo, Xosé Daniel Costas Currás, e non sei como abreviarnos. Bueno, Daniel Costas, bueno, nada, tonterías. Iso foi Millán que me dixo. Pon un nome que solo aparezca o teu cando vas a poñer no Pois mira, no internet. Eu vou a dicir agora que estamos os presentes e algún ausente tamén. Alguén que non pode estar aquí agora, pero que está na nosa memoria. Porque eu, hoxe repasando, creo que o millor nos coñecimos cando a lonxa literaria, pero non estou certa. O que si teño claro é que hai unha persoa, hai unha terceira persoa, que estivo moi presente pois nestes anos que nos fomos coñecendo, e esa persoa é alguén que eu creo que os dous queremos moito, que é Xosé Manuel Millán Otero, o poeta Millán Otero de Moaña, non? O alcalde Millán. O alcalde Millán, o poeta, o analista, vale? Para min, Millán, cando se publicou a obra completa, unha maravilla, o que ali había, pero logo era unha persoa cunha capacidade de análise da literatura galega que este libro maravilloso, que tivemos o placer de coller en Moaña. Bueno, pois iso, esta vai ser unha desas persoas que vai a estar presente na nosa memoria, porque compartimos con el moitos momentos, non? Eu quero presentarvos en primeiro lugar a este mozo o que acompaño, a Xosé Daniel Costas, que xa dixen que posiblemente si o coñecín na lonxa literaria de Moaña, da que el formou parte, é membro fundador, e non sei se coñecedes, pero que tiña unha actividade inxente ao redor do mundo da literatura en galego, e que facía moitas presentacións, clubs de lectura, etc. Era un placer ser convidados pola lonxa literaria. Recordo que ademais Millán díxome, vai, que son boa xente. Despois diso, con Anxo Cavada, participa no proxecto Maregrafías, e a partir dese momento, pois teño aquí anotado, non sei se a partir dese momento, porque Maregrafías non lle puxen eu data, pero digamos que desde os ano 2008 hai unha sucesión de premios que vai recibindo Daniel, non? Por Mares de Xiz, por exemplo, e outros títulos que non copiei, porque no premio de poesía da Universidade de Vigo recibio 3 veces. Eu anotei o último, de Mares de Xiz, que son versos centrados no naufraxio da nave Ave do Mar, que naufragou nas costas de Moaña. Mención de honra no Gaceta Crea, de aí naceu Revolucióname, que entendo que estará publicado canda os outros textos premiados nas colectivas que fai Gaceta Crea, igual que Terras de Chamoso fai unha publicación colectiva, neste caso dos 3 primeiros premios, en que Dani está presente, primeiro con Beizos de Mandeilla, e logo o delicado cheiro de Aumashap Marma. Vale, gracias por axudar, porque... E xa no 2009, isto é intenso, estamos falando do 2008-2009, é dicir, vanse entrecruzando as datas, non? No 2009, con un libro seu, Conservas, gaña o premio Eusebio Lorenzo Baleirón. 2 anos despois, o Nova Caixa Galicia chamábase daquela, o premio cambiou tanto de nome como cambiaron as entidades bancarias. Non, agora é a Premio Banca, non? Eu presenteime un premio. Di. Eu presenteime o premio Nova Caixa Galicia. Sí. Concederon o premio Fundación... A Banca, ou algo así, e despois saliume publicado o libro en a Fundación. O sea, foi un periplo dun ano apoteósico sobre todo de moitas preferentes. De moitas preferentes, sí. Estamos falando desa época. O libro era Monicreques. E despois diso aínda recibiu o premio de poesía Díaz Jácome no ano 2011. Compartimos libro colectivo, por exemplo, no homenaxe a Urbano Lugrís, que se publicou no ano 2011, o Xabarín 18. Xabarín 18 foi un libriño pequeno, unha
a ver, pequeno pola organización, pola entidade, o millor, se se quere decir, a ver, nace dun cole que decide pois facer unha homenaxe ao que era o Xabarín e nos xunta unha serie de persoas pois escribindo con ilustradores extraordinarios. Con ilustradores extraordinarios. Non me acordo, pero sí. Prado, bueno, coñecen a un libro moi potente, sí. Ainda tivemos fai 2 anos a exposición no Concello de Moaña. En 2015 participa en 150 cantares de Rosalía e en 2015 tamén volvemos a, que tamén estaba eu, e participamos nun proxecto de Suso Díaz, a verdade, de Suso Díaz e Elena Villar, moi interesante, 6 poemas 6, que fixemos un diálogo cos 6 poemas de García Lorca e eu creo que quedou un libro maravilloso, non? Os libros, este é o cuarto libro individual, o cuarto libro de Xosé Daniel Costas, como asina aquí na portada. Antes del, xa citei Conservas, que é un libro que fala da memoria e que está escrito, segundo as súas propias palabras, desde a perspectiva da muller. Infancia de vacas mortas, que me acordo que te acompañei na presentación en Librouro, no seu día, que fala de infancias roubadas e aniquiladas, e Monicreques, que, como o seu título xa nos dá a entender, é un libro que, sendo un libro de poesía, está moi enfocado á linguaxe teatral e ao teatro, non? Eu, para preparar esta presentación, aparte de... porque a mí non me gusta decir aquilo de xa coñecedes o autor, entón a súa obra é de sobra coñecido, non fai falta que o presentemos. Non, eu presento a todo o mundo. E se pode ser, pois, digo os méritos que ten. Pescurando para esta presentación, atopei así un par de cosas interesantes. Porque nesas entrevistas ás veces sacan os titulares. A Dani sacaronlle este titular en 2011. Son un exhibicionista poético. Dixeches iso? Sí. Ou puxo o xornalista? A ver, dixenno. Quero que me lean porque sei que iba a quedar e bastante escoiten. Ben para que falaran de min, e que sea mal. Bueno, pero a ver, ten moito sentido. Son exhibicionista poético, quero que me lean e escoiten. E o millor, se pensamos ben, todos os poetas somos exhibicionistas. Todos queremos que nos lean, todos queremos que nos escoiten e queremos ler os nosos versos, verdad? Sí. Pois se iso é ser exhibicionista, eu tamén son. Sí, no. En bo sentido. Sí, exhibimos a nosa poética. E ás veces espímonos ante o público con esa poética. Afortunadamente procuramos agochar as cousas de maneira que non cheguedes ao fondo, pero estamos espíndonos. E logo tamén dixo outra cousa. Dixo: por desgraza, en Galiza os premios son os que che permiten ter a posibilidade de publicar. Eu non considero que gañar premios literarios sexa a mellor vía para publicar poesía. As editoriais deben ter as súas coleccións, ter un criadeiro de xente lectora de poesía, e, bueno, vexo a realidade e é unha tristeza que sexa tan difícil publicar en certas coleccións. Últimamente tense falado moito sobre os premios literarios en Galiza, para ben e para mal. Segues pensando o mesmo? Sí, eu teño ben a sorte de publicar grazas a premios e pareceme extraordinario que existan premios, porque solo que unha persoa reciba a emoción que recibín eu cando me dixeron gañaches o Eusebio Lorenzo Leirón. Decía Elena Villar que nunca escoitara a un home chorar tanto. Está moi ben. Está ben, pero máis quedou sorprendidísimo porque foi un continuo para min. O Eusebio Lorenzo ten moitísimas connotacións aparte do premio en sí. Gañar a Millán, a figura de Eusebio, a connotacións familiares de Eusebio con Moaña, ¿no? e a proximidade que temos, e parecíame como que gañar ese premio era o mellor primer premio que podía ter gañado para poder comezar a escribir. E entón é unha oportunidade extraordinaria e os premios deberían de estar, pero tamén é complexo que as editoriais pois non fagan o labor de publicar, de ler premios, porque agora moitas veces hasta ves que se publica a persoas independentemente do libro que se vai a sacar. O sea, publicas a unha persona porque esa persona ou che pode dar un mercado
ou está posicionado en algún sitio onde lle permite ter ou certa che dá caché ou visibilidade. che dá diñeiro. Sí. Entón, eu penso que a primeira lección que me deu Millán na presentación para ir fiando a Millán, na presentación do meu libro Conservas, os meus amigos tomarono como unha ofrenda, díxome no premio. Bueno, nunca lle perdas o respeto á poesía. E todos dixeron, que cabrón, pues, menudo, de verdade, dicirche así, lanzarche. E eu sempre digo que para min foi a primeira lección que recibín para intentar crear un libro ou seguir preparando libros. E nese non perder o respeto á poesía, entendo que todas as editoriais deberían non perder o respeto aos xéneros literarios nin aos libros. Inda que vendas libros, inda que teñas que vender libros para subsistir, tamén tens que crear coleccións que dignifiquen as coleccións. Entón, nese sentido. Bueno, eu creo que teño aquí outras dúas preguntas, pero unha xa respondeche. Entendo, non? É dicir, concordas con que efectivamente ten que haber premios, son necesarios, e te reservas sobre o seu funcionamento, porque ás veces hai moita literatura a respecto do seu funcionamento. E incluso, bueno, pois nos últimos tempos hai un debate, non sei se máis explícito ou menos explícito, sobre as plicas dos premios, non? Eu, a ver, supoño que como a ti, formei parte de diversos xurados, e eu a experiencia que tive no xurado sempre foi moi positiva. A miña tamén. Foi unha defensa a ultranza dos nosos convencimentos na lectura, e iso pareceme... Nunca coincidimos nun xurado, non? Bueno, eso hai que... Dinche un premio. Estaba no xurado nun premio, carallo, eso está guai. Cuidado, isto está ben disparado, ben disparado. Miraches, hai que pasar amigos por todos lados. No Carballeira. Ves? No Carballeira. Pois, nesa discusión, a relación que teño cos premios, sempre foi moi positiva. Para min foi como terapéutica. Decir, bueno, pois non, é certo que existe xurados que defenden o seu libro. Eu sempre digo que gañase o premio Fundación, que gañase como ni creques, con ese libro que gañase ese premio, significa que, bueno, que os xurados son diversos e que teñen visións completamente diferentes. E non en defensa, porque o sector literario pois non ten nada que ver comigo, refírome, non ten nada que ver, eu escribo, eu teño os meus libros editados, pero non formo parte, non son nin mestre, nin catedrático, entón non teño un sistema literario o que seguir alimentando ou confrontalo diariamente, non? As miñas tarefas van por outro lado. Entón, que eu gañase, entendo que di moito deses premios para obtelo, porque a variedade de xente que gañou ese premio é moi diversa. Entón, sempre digo que, bueno, me parece, deféndono e defendo que os xurados fan un labor importante. Outra cousa que despois fálanos da poesía. Poden equivocarse, teñen dereito a equivocarse os xurados tamén. Quero dicir, pero... Bueno, eu concordo contigo. Ben, pois quería leválo a polémica, así esas titulares pois me deronme pé, non? Pois hoxe estamos aquí para presentar este libro, de costumes e agoiros do Mar do Norte. Eu, despois falará Dani, que é quen ten que falar, creo que son dous libros, un deles dá nome ao conxunto, que é o primeiro, de costumes e agoiros do Mar do Norte, que xa polo seu título pois podemos intuir cara onde vai, non? Tamén, por iso, eu antes de abrir o libro, e tamén pensando nesta presentación, e aquí está a palabra mar, pois hai outro poeta que inescusabelmente nos pode acompañar na lembranza cando falamos do mar, e ti ves desde o Morrazo. Evidentemente falo de Bernardino, non? De Bernardino, de quen dixo Manuel María que era o poeta do mar. Tamén é verdade que naquel momento era Bernardino o poeta do mar. Hoxe esa nómina é máis extensa, non? Eu
Non. Para min, cando me din quen é o poeta do mar, eu teño clarísimo, non dubido Correcto. E non teño dúbida. Pero Manuel María, a ver, Manuel María tamén tiña claro iso, pero tamén decía que era él. É dicir, o que estaba dicindo que non había, que o mar non estaba moi presente na literatura galega, era o que estaba dicindo Manuel María exactamente, nese momento. Ben, pois outra das... E claro, eu estou lendo e aparecen gatos. E aparecen gatos e a miña cabeza brinca, non? Son de moaña, non de cangas, A miña cabeza brinca, quero dicir, facemos estas asociacións. Sempre decimos, o libro unha vez que se publica é dos lectores, non é do autor, sinto moito. Porque cada un ten unha bagaxe literaria ou ten unha bagaxe cultural que fai que lea os libros dunha determinada forma. Tal vez estes gatos teus non teñen nada que ver co gato da Tasca Mariñeira, pero non poden. A mí ninguén me impide que eu volva a esa memoria, non? Sí. En todo caso, o que eu leo é un libro que nos fala, pois, dos costumes, dos usos, de usos que están fixados polo medo, os agoiros, nos mariñeiros que van ao gran sol. Estou pensando nos mariñeiros, a mí suxíreme que se fala dos mariñeiros da altura, non? Costumes e agoiros, e nós seguimos levando pedras brancas a bordo, di nun dos poemas. Nestes textos, ademais, hai unha especie de cartografía, non? El sinala-nos o mar do norte, pero tamén nos sinala outros lugares. E se nos tomamos a molestia de comprobar onde están situados os topónimos, eu vin que trazou unha liña recta cara ao norte, que saindo da punta de Cabo Home chega a Inisgluaire, que é unha illa pequeniña que hai na costa noroeste de Irlanda, tamén no noroeste, do que el di unha cousa que fan ali os barcos nun momento determinado, non? E comezan, eses topónimos comezan no norte, e logo veñen cara ao sur. Hai moitas referencias, evidentemente, pois ao que é a Península do Morrazo e a Sons. E, bueno, logo esta cita de Aguiño, pero entendo que Aguiño é un punto cardinal máis que un lugar como pode ser Carexol ou Noalla ou Tirán. Entón, vemos todas estas illas, non? Que nos van creando este mapa que está ao sur do Mar do Norte, propiamente chamado, aínda que o mar que está ao norte de Galiza tamén podería ser o Mar do Norte, non? Neste Atlántico que di que non ten esclusas, por exemplo, non? E fui reparando nestas cuestións, non? Como reparei e me quedei, pois nós sempre falamos, claro, eu aquí entra a miña faceta de profe, non? Sempre falamos do surrealismo, é dicir, bueno, aos inicios do século XX viven un movimento poético que revoluciona a poesía, non? E deixa unha pegada que dura hoxe. É dicir, hai moitas cosas que as entendemos cando volvemos alí, ou non. Iso que fai Dani cos puntos, coa puntuación. A culpa é de Manuel Antonio. E el, ademais, seguramente, excusas en Manuel Antonio para facer o que lle dá a gana cos signos de puntuación, que é o que fai. Ten un sentido. Cada autor dalle un sentido á súa utilización dos signos de puntuación ou á súa ausencia. E a del ten un sentido. E logo está o surrealismo e a irracionalidade. Pero eu o que leo nestes textos é que esa irracionalidade, ese surrealismo, non é soamente unha cuestión literaria que teña que ver coas imaxes que se trasladan, que teñen ese matiz, sino que a propia realidade, que ás veces é irracional ou surrealista. Chamamos as crianzas para que lle mexaran os fígados dos abadexos que empregábamos para chegar enfiando proa cara a Aguiño. Ti me explicarás. Ou non. Porque hai unha certa concreción a hora de engarzar as imaxes, pero sempre está a sombra do misterio. Quere dicir, é unha forma de facernos traballar a quen lemos. Non dicilo todo. Deixar unha parte do poema para que a lectora ou o lectora faga súa e intente descubrila ou non. En todo caso, para que volva o texto. Iso sí.
sempre volver ao texto, non? Eu quedeime con un par de cousas, bueno, con tres cousas. Quedeime co Lazareto. Encantoume atopar a referencia á illa chamándolle Lazareto, porque na miña casa chamábase o Lazareto. Non lle chamaban San Simón, chamaban yo Lazareto. E eu creo que é algo que forma parte do legado das nosas familias mariñeiras na ría de Vigo, non? É dicir, claro, e lle seguiron chamando Lazareto despois do 36, porque ademais é un Lazareto sucio. Eu aí tamén xoguei pa casa, temos tamén toponimia na costa de Tirán do Lazareto, entón quixen xogar a unha contraposición con esa palabra en concreto. Pero para min era San Simón, porque sempre o Lazareto... Son as dúas, é a propósito para que collas a imaxe, o sea, para que penses en San Simón, pero estás traballando na costa de Tirán tamén. Claro. Logo tamén me quedei con esa nova cantiga de amigo, que é unha, para min, eu a leo como unha nova cantiga de amigo, unha bailada de entroido, ese de íanche ben bonitos amigo. Íanche ben bonitas amigo. É unha versión, unha cantiga de amigo do século XXI, por que non? Podemos seguir escribindo así. Logo un verso que se me queda grabado, que é deses versos que eu fago isto, bueno, eu leo con lápis, sabes? Que maravilla. Eu leo con lápis e entón fago estas cousas. E os versos son: e non somos máis que libélulas nas charcas. O mar tamén contén o bo das libélulas. O sea, que somos seres agresivos e carnívoros en augas estancadas. Bueno, eu estou de acordo. Polo menos suscribo esa definición, ¿no? De que somos un pouco así. E o mar é capaz de contarnos, a pesar de todo iso, é capaz de contarnos, non? Este é ese primeiro libro, o libro do mar, pero logo aparece Mazás de leite, e é outra cousa radicalmente distinta. É un poemario erótico. Bueno. Sí, de andar por casa. Non dixo que non fora erótico, dixo que era de andar por casa, pero... É algo, sí. No ámbito da cociña, dentro... Masterchef hai estragos. Xogando con esa simboloxía, coa simboloxía da cociña, das receitas, de todos os procesos que se fan na cociña, e cun diálogo, é dicir, hai un diálogo entre os amantes, e nese diálogo un deles, ou unha deles, transfire esas receitas, non? Vai indicando, é dicir, é un diálogo destas características, é dicir, na cociña, co que supón de utilización dese campo semántico e desa simboloxía, e tamén como unha transferencia da forma en que un fai pois o que estean cociñando. Sí. Pero a pesar desas bueno, e outra cousa, e crea esa simboloxía propia nese ámbito, desta maneira, é dicir, porque o fai a través de un diálogo. A mí me parece novidoso. E rescata unha desas imaxes que creou o cine e que están para sempre no noso imaginario da sensualidade. Chano Piñeiro sempre sonxa, e xa sabedes de que imaxe falo, non? E esa está rescatada aquí, non? E a mazada leite. E a mazada leite. Entón, bueno, estas son os dous libros. Dixen, son dous libros diferentes, pero eu creo que se tocan, porque os últimos poemas
de un e de outro traspasan a barreira. E se nos últimos poemas de Costumes e Agoiros do Mar do Norte o amor fai presenza, nos últimos poemas de Mazás de Leite o corpo convírtese nunha adorna. De tal maneira que eu podo ler aquí isto agora: a túa espiña é como a quilla da nosa adorna. O poema prende polo primeiro cravo da nosa espiña vertebral. E acabo de ler un verso de dúas partes diferentes, pero que se tocan entre sí a través desa espiña vertebral, que neste caso é de onde pende o poema. Esta é a miña lectura. Eu agardo agora pola parte do recital, que é a parte importante, pero antes teño que volver a poñerte nun compromiso. Isto de que te graven é unha cousa mala. Na medida do posible, non? Outro compromiso, a mí me parece que importante, para min, vamos, Poética dos 90. Dicías de conservas ti mesmo, dixeches, escrito desde a perspectiva de muller. Hai que ter cuidado co que se di, porque sempre hai xente que está pendente do que se di para anotalo e poñelo ao lado de outras afirmacións, como a de Rafa Vilar, dicindo que el se identificaba coas autoras da súa xeración. Non dixo cos autores, dixo coas autoras, de maneira intencionada. A un Paco Souto que escribe As horas de María, onde hai un poema sobre un parto, e non o escribe unha muller, escribe o Paco Souto. A un Eduardo Estévez que escribe o diario da pequena difunta, meténdose dentro da cabeza de Alejandra Pizarnik. Ou un Carlos Negro que nos enganou, o xurado de Bueu, do Xoán Carballeira. Pensábamos que estábamos lendo un libro dunha autora, era dun autor, por ese xogo que fai el tamén. O sea, é tamén un libro que ten dúas partes, pero non fala un home, fala unha muller. E entón as miñas preguntas son: hai que ter uns lentes violetas para analizar a realidade? Deben os autores, non falo das autoras, falo dos autores, poñer esas lentes violetas tamén? Son moi mala. Eu penso que hai momentos nos que hai que poñer as lentes violetas. Eu é que cando me tiven que poñer, cando me puxen non na pel dunha muller, sino na memoria da miña nai, por exemplo, que é moito máis específico que poñerme na pel dunha muller, escollino porque era como quería transmitir iso. E eu posiblemente gústame moitísimo a perspectiva da narrativa desde unha muller, porque eu, a non ser un amigo que tive moi amigo, o resto, as miñas amigas sempre foron mulleres. Non sei se porque tiñemos achegamentos máis concretos, ou que moaña, cando eu era mozo, esas mulleres eran con quen tiña máis afinidade para poder falar ou para estar con elas, pero a realidade é que esa visión fíxome construir o meu mundo, e o meu mundo saiu por conservas, como agora hai situacións en De Costumes e Agoiros do Mar do Norte que tamén utilizo, poñeme na pel dunha muller para poder narrar a propósito porque quería facelo, porque non quería solo escribir. Eu considero que escribir é un exercicio de traballar moito ao texto e de que intentar conseguir a imaxe que estás buscando, e niso que intentei facer con isto. E despois hai que poñer unhas gafas violetas. Eu considero que o mundo ou é feminista ou non é. Entón é a miña posicionamento vital, e considero que ten que ser así, en plena igualdade, e traballar en plena igualdade significa ser feminista e defender a igualdade, que é o que significa iso. Por iso as miñas lentes son, non sei se violetas, son as miñas, son as que me inculcaron na casa e as que sempre intentei defender.
A ver, eu polos nomes que acabo de dar, dades vos conta que o que quero destacar é que hai unha xeración de escritores desde os anos 90 en que, é dicir, non é problemático a cuestión do feminismo e das lentes violetas, non é problemático, sino que incluso é algo colectivo que nos atinxe a todos. Que xeracional? Eu creo que a partir desa xeración digamos que ten mellor asentamento, quero dicir, non? Que ao mellor por outros momentos non. Que nos anos 80, claro. Que nos anos, sí. Bueno, son a ver, pero diferentes e idades diferentes sí, tamén as actuais non teñen etiqueta aínda, ou polo menos eu non lla coñezo. Até aquí a miña lectura e bueno, as cosas que te quería preguntar para escoitarte agora. Bueno, pois moitísimas grazas. Un aplauso, por favor. Eu penso que, bueno, fiou perfectamente o libro, son 2 libros. Son 2 partes. De feito, é un libro que saliu ano pasado, xa estaba escrito con varias partes, e esa última parte de Mar foi a que conseguín unificar o libro, non? Esos últimos poemas que teñen que ver moito co mar e co amor, vale? Foi os que descubrín que tiña un fío conductor. Non sei se te pasa a ti, cando de repente tes unha chea de versos aí, están aí, e botaches un par de días soñando como casar, fiar, como coser eso, e de repente levantas e dis, hostia, esto, xa sei como empezar a facelo. E entón, de fai un ano, son eses últimos poemas, pero o resto era todo para coser. E iso implicaba, bueno, pois, ter a posibilidade de, bueno, pois, plantexar o libro e que pudera salir, non? E no medio deste libro, o que che comentaba ao comezo, eu vexo que é como unha escuma, vale? É a primeira parte que fala de mar, e hai uns 7 poemas no medio que é como a rompente do mar, non? Saír do mar, tal como decía antes Marta, que fiaba trazos nos planos que os fajo, que estou na casa, e de repente trazo líneas, son moi compulsivo, creo universos e creo as líneas para poder debuxalos, porque eses versos nacen de intentar darlle moitas voltas a iso, que é o que me gusta cando me poño a facer os poemas. Non sei se funcionan ou non, a veces funcionan, outras veces non funcionan, pero pois mira, eu me di conta que había cartografía. Hai moitísima cartografía, encántame pintar cartografía, mirar, ir as illas Síes, as illas Ons, percorrelos. De feito, o mar xa é o fío condutor non solo deste libro, sino tamén eu penso que de algún xeito é o fío condutor da miña poesía, non? Nese sentido, non me considero poeta do mar, pero gústame sempre ter presenza no mar e saber que está aí o carón, e sempre o traslado nos textos. Bueno, pois decía que eses poemas do medio que funcionan como nexo, vale? Son os poemas que intentei utilizar pois moi variados, que de tal xeito que falase da memoria de Moaña, da memoria de algunhas mulleres de Moaña, en concreto, que falan de cuestións determinadas, e incluso despois pois tamén, bueno, pois poemas a algúns amigos, a algúns compañeros que lerei despois, que fían, pois, bueno, utilicei as enfermidades ou a definición das enfermidades como a excusa para crear un poema que fala destes amigos, e que cando falas deles intentas describilos a través dos rasgos característicos das súas enfermidades, pero falando deles, non? E delas. Parecíame bonito a hora de crearme esa escuma, falar non falar do mar nin nos textos eróticos, pero que si me serviran para falar de cuestións moi sociais e da miña xente, que en definitiva tamén é o que me gusta. E eu percorro uns poemas e leo uns poemas, e se xurde alguna cousa falamos. Falábamos de nesta primeira parte de queimar do libro que fala de mar. O primer poema é casi ese que nos permite salir ao mar a cartografear, non?
Este poemario ten moito que ver, de feito, cando me presento no poemario, poño especificamente que son membro socioactivista da Asociación Cultural Recreativa Sueste, porque neste libro pareceu-me importante marcar a presenza do mar e como estes últimos poemas, por exemplo, eses poemas eróticos, teñen moito que ver con esa construcción do mar, non? De entender o mar nun galeón como é o Liceo, que é o noso buque insignia, e descubrir o mar a través, bueno, pois, da navegación a vela, da navegación da madeira cruxindo no mar, e iso foi unha sensación, unha descoberta extraordinaria, navegar con compañeiros e izar vela, aprender a navegar no mar con vela tradicional. Bueno, foi unha descoberta para min máxica, e pareceu-me importante, bueno, pois, vislumbrarlo nestes textos. E os poemas de mar din unha cousa así: queimar as redes de camiño ao mar cando as lebres resucitan o mal presaxio, alzar nos mastros a primaveira cada mes de abril, para que as almas dos mariñeiros mortos volvan nacer entre a plumaxe das gaivotas. As algas secas espantan os males, as familias enriquécense cos naufraxios, e nós seguimos levando pedras brancas a bordo e sobre das furnas das gaivotas podres. O 16 de maio os mariñeiros das Illas Inisguael baixan as velas dos barcos e xeito de saúdo. Enterraban os gatos baixo as pedras, cando construían as casas dos mariñeiros, sen esquecermos os floríns de prata baixo o limiar, nin de soterrar animais. As casas hai que coidalas poñendo unha pedra en cada esquina, deixándoas esquecidas e inmóveis, coarrecendo as sempre vivas e milenramas. As mozas que morrían prematuras fuxían da casa e baixaban o seu mando a cara descoberta. O mar. O mar é un ser vivo. E con este poema, que penso que foi o inicio que busquei, como fala moito de todos eles, non? Todo é unha descoberta nestes poemas, na que, bueno, intentando falar sobre os mares que coñecín, que lín, que investiguei, que busquei, que cartografiei, que me puxen a velos, a examinalos, a saber que quería falar sobre el, que no, incluso, bueno, buscar esas miles de visións que eu sempre digo que cando din de un poema meu ven unha visión, igual ainda ten unha volta máis, non? Pero bueno, e a veces non, o verso máis sinxelo é o verso que menos ten que ver con esas voltas que se fan, pero bueno, eu que son lector de poesía, para min é o máis fermoso que ten a poesía, bueno, nese sentido, que cada persona lea unha cousa diferente e que todo teña sentido a hora de rematar o libro, non? E nesa parte avanzamos e morre o mar contra a praia e aparece a escuma, non? Fixeches a referencia a un poema que a mí me parece moi importante no libro, ese que dixeches ti da memoria. Hai unha persoa, hoxe está aquí Luis Chapela, un escritor e compañeiro noso de Moaña, que unha das cousas que aprendín cando lía os seus poemas sempre era a forza que ten a toponimia no poema, a forza que ten os nomes das persoas nos poemas, bueno, esas cuestións, e máis é unha persona que dedica moitas horas do seu, agora menos porque traballa máis, pero dedica moitas horas do seu tempo de falar con xente maior, e unha das persoas a quen se fala este poema é a señora Modesta, que era unha costureira de Moaña, que ten moita referencia as madamas esgaláns do concello, non? E eu cando escoitei que dixo sobre iso, pareceume perfecto para facer ese poema que me encanta ler e que me parece fundamental no libro, porque é a escuma blanca, vale? Con el comeza a escuma branca, e porque fala moito de branco. E di así:
Íanche moi bonitos, amigo. Cheos de ouro. A roupa branca en escalas, sombreiros de flores e cintas, anéis, pulseiras, pendentes, cravos, colares, cadeas, todo o pescozo cheo de ouro mesmo. Non valía calquera dar chimpos. Viña un tal Agustín de Verdusedo. Que ben bailaba aquel home, amigo. Elas levaban pendentes de reló a to pescozo, e coa mesma ían todas ben peiteadas, e a Florentina, que ben lle sentaba aquel traxe, e o cabelo caíalle polas costas, e aquel sombreiro, que ben bailaba, amigo. O gaiteiro subíase ao alto do patio do Chantada, e ali tocaban e facían a festa. A xente subía os muros para ver chegar os bandos que viñan vestidos de entroidada, fedellosos, homes do saco, e a música a tocar e a xente a bailar. Pero cando chegaba aquela brancura dourada, todo quedaba en silencio. Un silencio branco, amigo. Pois esta é a voz. Aí novamente intentei poñerme na súa voz para trasladalo, non é un poema feminista, é un poema que necesariamente ten que ter a voz de señora Modesta e que non era como a miña. De feito temos arquivos sonoros que a señora Modesta nos traslada moitísimas cuestións culturais de Moaña, pero bueno, na miña voz intento marcar a miña terra. E despois nestes poemas aparecen, 4 poemas, eses que falaba antes, que falaban de enfermidade, e máis hoxe quería traelos tamén porque, hoxe fixeron o gran esforzo de achegarse aquí dous dos protagonistas destes poemas, que son compañeiros e amigos de Discamino, unha asociación de aquí de Vigo co que traballamos, co que estamos diariamente. E eles non son compañeros de Discamino, son amigos que, menos do que queremos, quedamos moitas veces para poder estar xuntos noutras horas e noutras datas, e que me pareceu importante dedicarlle estes poemas porque non falan só da enfermidade. Utilicei a enfermidade de cada un deles como un fío conductor para falar deles. E, un deles é aí o amigo Alex, está aí. Que, amigo? Está aburrido, mira no ojo. Pois, un deles é Alex, e na súa enfermidade rescatei isto. Sabedes como é, no furancho é máis rebuldeiro. El di, mira: guerrilleiro grego con casco en loita, todo o teu corpo está espreito, sempre espirse en palabras, coller coas mans en alto a amizade indomável dos cromosomas asimétricamente perfectos. Pequena fenda inundada de palabras de ti, incansável de voz, golpe a ritmo insaciável. Barco de papel radiografiado, íntimo, penetrante, tan pequeno sen fame. Ti pensas en nós mesmo, en nós, mentres ti arrasas intermitente. Desbordar a simpatía tronadora, dispor as ferramentas que nos axudan. Golpeas a mesa improvisada do encontro casual. Batea asás incesante das mans bebedoras. Pois este é o noso amigo Alex. Ademais, é un protagonista. E despois o noso outro amigo, Unai, que está aí ao fondo, e Unai sacamos un poema que di así: acariciar as veas imprecisas que xestaron o bulldozer emocional, capaz de arrebatarlle cada diámetro medio da contorna que une mal separa. O douro no teu rostro, a intensidade do teu sorriso, a forza vibrante do teu sangue, a dozura que asolaga no teu apetito. Arrastran o teu impedimento, aniquilas a terra en diante, circulas con rodas sobre sedimento se grava, anhelo de decir o destino, ansia remota. Arela velocípeda baixo soportais, de bezo infantil de soidade útil. Albergas as posibles veas varicosas, a hipertrofía de dentro das peles,
xigante aperta que o corpo mudece, o rostro do corpo treme, pero ti resistes, transformas. E este é o Nai. O home que está debaixo da visera. E nesta escuma pasamos a parte que comentabas ao final ti, que é erótica. Mira, curiosamente, esta parte desta parte, acordeime agora mentre estábamos falando, presentei na un premio que pensaba que era erótico, e está aquí Alfonso, que estaba no xurado dun premio, dese premio, e díxenlle, cando se rematou o premio, claro, díxenlle, e non leches ese poema? E non leches ese libro? E dixen, sí, díxenlle, e ele dixía, bueno, é erótico, pero non é tan erótico. Entón dixen eu, pois nada, ten razón, teño que cambiar a línea, e irei a ler facer unha lectura que despois foi cando estruturei nesta estrutura, non? E nestes poemas o que facemos un pouco é xogar cos materiais. De feito, as primeiras partes tiñan incluso os gramos de fariña que tiña cada receita. Despois, bueno, saqueillo porque me pareceu máis, bueno, é un pouco xogar co texto hasta rematar coa forma. E neles, bueno, pois fago unha cousa que é o que decía a Marta, leo un e máis ou menos, bueno, este é perfecto, vale? Porque non é nin home nin daqui nin fora, vale? E isto é unha receta, e aproveito a receta para, bueno, fuxir das outras cousas, e neste caso ligarme a persona que me está facendo a receta nunha, bueno, unha cousa imaginaria totalmente, porque eu non estiven en Chiante Caseócaro, nin moito menos, pero, bueno, esa ventaxa que ten a literatura. E di así: bebía unha copa de Chianti en Caseócaro en bocas do río Po. O Mediterráneo a comerse a terra. Canso de andar, gozaba do viño e do descanso. Alí estabas ti, amasando fariña e ovos. Cheguei e pedinche a receita. Senteime na cociña a mirar para ti. Manteiga, azucre, sal. Pregunteiche se os doces levan sal, e ti dechesme a probar a masa da túa man. Achegueime e proveina. Sabíame a ti sen sabelo. Dinme a volta e sorriches. Puseches a refriar a masa e sentaches a tomar viño comigo. Falamos, seguía a pedirche a receita e ti sorrías. Apañas pouco máis da metade da masa, estiras e formas un molde acariciándolo cos dedos, como se premeras un pescozo famento. Calor para darlle consistencia. Tócalle a mazá. Móvese o corpo, ti convídasme a cear. Coces pasta mentres continúas ca crostata. Nun cazo metes mazás con azucre até que abranden. Estragas a mestura quente. Cola para volver pasar todo o cazo a fogo lento. Pareces unha cirurxiá traballando con destreza. Fas poemas coas mans no azucre. Co resto da masa, fas tiras e colocas en riba do marmelo de mazá, que botaches no molde. Parece unha torta das que toman nas series americanas. Un café e un anaco de torta. Probas a pasta. Perfecta. 12 a forno, un intre. Mentre sacas a pasta, preparas a boloñesa. Outra botella. Decheste a volta e as túas cadeiras marchaban agarradas ao mandil. Remantamos a vendima da enchente sen darnos conta. Estábamos interesados en pasarnos o doce coa lingua. Descubrir o noso encontro emocional. Sobremesas de uva. Receitas de pele marmelo. E nesta línea, esa, cara ao final, xa rematamos, ven esa parte na que, bueno, ese último poema, que en verdad é o último poema do libro, nace así, para darlle non só esa unidade, senón, bueno, pois xogar co que estaba facendo nese momento, que é falar sobre as embarcacións tradicionais, as palabras, a madeira, e remato, sí. A ver, remato un pouco na cadencia nos poemas anteriores. Desde aquí, desde a 48, é como un preparar o último poema, non? E o último poema, pois, eu penso que todos lemos algunha vez o poema de
do Zoco do Vello Mariñeiro de Antón Avilés de Taramancos, no que se crea, para min eses poemas épicos, para min ese poema é o poema épico. Pensar e escoitar ese poema, como se construe o Zoco do Vello Mariñeiro, cando che explica cada paso, no? Eu non pretendía facer ese poema, pretendía facer o meu poema con esa forma de contarche a literatura. Eu, índose a cara final cara Millán, eu comecei a escribir poesía, porque li un poema de Millán no seu primeiro libro, en este O tempo do sal, que falaba sobre un tío meu, e cando lín ese poema sentín tantas cousas que a miña sensación foi: eu teño que intentar escribir algo que alguén lle emocione o que eu sentín con isto. Eso que explicou aí, quixera eu aprender a explicalo a alguén, chegar a eso. Entón, eu empecé a escribir así, con este O tempo do sal, se escribía antes, pero crear un poemario e traballar para crear un poemario, descubrino lendo eso, intentando buscar esa sensación. E este poema final, así, di así: percorrer a face nunha caricia, golpear as frontes até doer un chisco, meniña, meixela, nariz, boca, un mapa para descubrir o noso gozo. Saben amar en cada lambetada, socorrerte no dioivo de tempos sofocados pola luz. Amar os beizos que se axeran cada vez que nos acercamos, terte espido sentindo os límites do corpo, penetrarme de impaciencia, sentírmonos. Amar a boca, calar os beizos, percorrer os dentes, a lingua, gardar folgos no padal para continuar o camiño, contraer o berro na úbala mesmo, para estirar a gorxa, ollos pechados, e fundir nun xemido na bagua que disimula caendo pola pel. A sensación de romper mesmo corpo por dentro. Mordinche o bico do teu peito, cando te acariñabas contra min. Trémeche o ventre cando me acerco, embigo, ingua, abdome, amarte co corazón na pube e a lingua na orella. Non hai lugar do corpo que non se pregue. Entre mordes os beizos cos dentes, ti que calas. Colle aire por última vez para soltalo, como un refacho de temporal. A túa espiña é como a quilla da nosa dorna, tan só tes 2 cuadras e media. Pouca madeira precisaría para facerte o mar. Faise así, partindo do casco, á altura do teu pescozo están as táboas de voltura, e baixando até aquí, á altura dos teus peitos, colócanse as cadernas mestras. Xusto onde che estou tocando vai o bitoque. O centro do corpo ten que estar libre para poder baleirar de auga. A estampa a que se suxeitan, as táboas de cubrir e as cadernas, todo o que ven untado de alcatrán será o corpo principal para cubrir de táboas dobradas pola auga quente. O resto é navegar. Terte aquí coa quilla o sol sobre a area. Eu perderíame no mar da túa pel de escuma onde encorei. O resto é navegar na túa quentura. E isto son de costumes e agoiros do Mar do Norte. Moitas gracias. Se queredes preguntar algo? Profe, estuvo ben, Aí estuveron anotando, Anotaron? Pois a ver, veña, que pregunten. Se tedes alguna pregunta, se non, moitísimas grazas por achegarvos e, bueno, moitísimas grazas a Cartabón por facer cousas tan extraordinarias como estas tarxetas que tedes aquí, nas que co código dentro dun par de días vades a poder ver esta... É aquí onde nos van a denunciar coa conversa que tivemos. Tu veches conta do que dixetes? Sí, estaban grabando, Bueno, pois aquí podedes ver e algún día poderánme botar en cara dixeches isto nunha presentación, pero falaches ben. Home, son medio político. Non falamos, desa faceta non falamos. No, mellor. Pois nada, moitísimas grazas a Cartabón, a Maribel e Gonzalo por coidar
tan fermosamente os libros e coidar a, bueno, os que intentamos ter un libro nos andeis. Eu fuxo de decir que son nada, nin escritor, nin poeta, nin nada, pero sí me gusta que me lean. Un pouco tarde, Gústame que me lean, son exhibicionista, teño esa doble, non do feito de todo, pero é importante, bueno, ter espazos como este nos que, bueno, pues ter libros e poder vivir outras vidas, e grazas a eles, bueno, pues é posible. Así que moitísimas grazas.